Chamaslle torrada a calquera cousa, Barquiña. A min a xente así non me quero pen. A ti valense, Maruja. Non me vai, vale, muller. A velleira levo presa, recollo chas que non vendas e pagasme mañá. Ti saberás, pero se non me traes máis torrado, perdes de vender. Hola. Hola. O máis xa non chega sin prorroz. E que enredei no traballo. Que, tomaches nota? No perdí o detalle, se nota que sois los siguientes. E o coro que tal? Sei se che gustará un pouco o guitarreiros demais. Creo que non lle puxeron ovos a Santa Clara. Xeron ben, segura que lle ovos que os merque. Mira que si non se los llevas te va a llover, eh? Rapaziña bonita, dame o teu corazón. Noxas caprichasinha, dame o teu amor. Bonequinha xeitosa, fertiña de sardín. Non te ante un miquinho, non te alonxe de mí. Volvoreta fermosa, é tan doce voar. Quem poidera terá, se contigo deixar. Pois é seguro que non ligas. Ah, xa vas agua que ligo ainda corremos. Valos espantarse, sabes o que din que dunha boda sae outra e a que lle cae o ramo. Caer caucha a ti, pero como ti vas casar con meu irmán. Iso conta yo a eles. Que espera? Mira, mira, aquel parece amigo do noivo. Non marches sin mí, recorda que hoxe dormo na túa casa. Guapo! Que ando toliño, dando voltas en rato. Que? Dixeche algo a Barca? E que lle ia dicir? Fala chiste con Marta. Eu non caso nos días. Que máis ten? Ti saberás. Están falando de pechar caladoiros. Pois se pechamos caladoiros, tiraremos cara ao norte. Non é a primeira vez que imos para lá. Pois meu pai está valorando a posibilidade de amarrar o barco e quedar en terra. Non, non, non. Nos en terra non quedamos nin de broma. Dando voltas en rato. Guapo, tío bueno. Ese non é tu irmán. Quen ia ser senón? Non me fagas sufrir.
señor, así se canta. ¡Guapísimo! Foi este que me chamou guapo. Que pasa? Non te ves guapo? A vos non vos parece guapo? Ten moito cuidado, eh? Vai ter problemas. Aló? Non me gustan nada as túas maneiras. Nada. E que prefires? Que te chame feo? Non, prefiro que non me chames nada. Ese non me podo resistir. Fodas, eh? A ver, isto vai en serio. Se queres andar a hostias, vamos para fora. Non, tranquilo, tranquilo. Non te poñes así. Oye, vou estar mal. Que non te preocupes, Raúl. Que xa o está arranxando. Ai, que non me poña así. É como queres que me poña. Vamos para fora. Non, no, tranquilo, tranquilo. O único que non me chames guapo. ¿Cuántas rondas vos pago? ¿En serio? ¿Ves luego despedirme el barco? Cuando vaya por el cielo. Cando me dixo que non lle quedaban cartos para o taxi, fun xeneroso e tiven un detalle con ele. Xogas algo que non foi pagarlle o taxi. Que pasa, homen? Acompañei no aparado do autobús e que case quedo a esperar por ele. O que pasa é que empezou a cantar outra vez. Luís Miguel, se xe que non, eh? Tique, digaxe. E logo, teño algún defecto cantoso para non ser quen de facelo? E como era? O pai dos meus fillos. Outro máis? Ainda non teño fillos. Pois pai, levas un lote deles, é casi que un por noite. Pero vas te poñer a fregar agora? Así, como estás? A papá non lle gusta topar os pratos sucios pola maña. Pois que os lave, que carallo. O coche marca un lavalogo. Barca! Falando do rei de Roma. Barca! Xa subo, papá, xa subo. Hacemos ver un pouco a televisión. Traidores. É un momento de máxima concentración. Que horas son estas de chegar? Papá, vimos da boda de Julia. Pero non era de mañá. Son máis das 4. Só pasan 10 minutos. Estiven esperando por Bea. Veu dormir Bea? Sí, están baixo con Beni. Xogo que queiras a que non din nada. O que queira? Estás segura? Bea, meu pai quere que subas. Que? Hostia, se pregunta por min, aínda non cheguei, eh? Parece che ben, Bea. O que, señor Castro? Que horas son estas de chegar? Papá! Mira, Barca, estou seguro de que o pai da tua amiga xa tranquilo porque sabe que a miña é unha casa decente. E eu teño obriga de tratala como a unha filla. E non está ben que dúas mozas como vos ande pola rúa a estas horas. E non vos vou dicir nada máis, pero non quero que isto se repita. Ainda non podo creer que teu pai me botara bronca, tía. Eu non podo creer que ti lle responderas. Carallo, que lle dixetes? Nada. Cala e atende, que mandan as novas. A ver. E logo, botan un telexornal ás 4 da mañá. Repite, no pros que non o viron a súa hora. E mirou alguén a esas horas. Non queredes que a la vedes a me escoitar? Son os primeiros restos de chapapote que deixa o vestigio nesta zona. Os traballos van... A ver, muller, tens que fregar agora. Ai, non podo deixar isto a medias. Faio despois, xa. Así non escoitamos ben, eh? Remátanme un momentinho. Pois estamos na praia da Miña, unha das máis afectadas por esta segunda... por esta segunda quenda, onde manchas despois de chegar unha costa procedente... Por que carallo non lle chaman polo seu nome? Marea Negra, chámase Marea Negra. Barca! Xa vai! A mancha principal procedente da rotura do Prestige é dunha 1.000 toneladas de poeira. Segundo informa o Consello de Pesca, continúa entre 75 e 90 millas do Cabo Fisterra, avanzando uns 20 km por día. De manterse o vento do suroeste que vai coadivar a do Mércores, podería pasar a costa norte galega. Xogas agua que non rola o vento e a marea non entra na ría? Ainda van ter sorte estes do goberno. No, teríamos sorte todos, digo eu. Pero sería que entrara, carallo. Non o teño tan claro, eh? Remataches. Ben, despois o que xa recollo eu. Si, sí, despois queda aí. E logo, afundiu un petroleiro. Hai unha semana, Barca. Non sabía nada.
Deis a venir, a tu hermano está en este mundo para ter conta de Raúl. Eso non é certo. Non, claro. Ti e Raúl, Raúl e ti. Raúl, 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 Raúl. Mira, nesta vez dime a mí no fondo. Esta primera que vos saquei de noivos. Pois non, parece que non só estás pendente de Raúl. Non creo que sexa para tanto. E anda, botame unha man morruda. Non que va. Canto hai que non lees un xornal? Pois non hai tanto. Ás veces leo os titulares. E un telexornal? Acabo de ver un con vos. Ah, pero ese non conta. Non leses xornais, non ves as novas na tele. Escoitas a radio? Si, sí, todos os días no reparto. E que escoitas? Principalmente música. Pero cada hora dan as novas. En lugar de aproveitar para enterarte, non ves como sempre estás no teu mundo? Vale, pero o meu mundo son máis cousas que Raúl. Traian. Ten razón. Nesta foto non está Raúl nin ti. Que elegante teu pai. E a tua nai, a preciosa, Que traxe máis bonito, que ben lle sentaba. Temos que atopar un que che sente así de ben para que meu irmán quede parvo. Non creo que precise un traxe deses para parvar o teu irmán. Tamén é verdade. A ver. Pois sí que estaba guapa, sí. A ver, non tens que acabar de facer a cama? Que morrotes, bótache unha man e ala, veña. Veña, veña, rapidiño, Que mañan tens que madrugar. E procura non despertarme cando marches a traballar. Pasa teu pai, A ver, Ángel, deixa iso, venme a axudar. Mira que lanzamento. Esto sí que nunca es carne para llorarlo, ¿Qué pasa? ¿Por qué esto forno apagado? ¿Ven y dónde está? Bueno, bueno. Sangriña, Poco a poco. Primero, a ver si me lloras o meu lanzamento. ¿Qué? A ver, o forno está apagado porque el acendedor volveos a variar. E o trimán está detrás intentando amañalo. Levaba encendido desde as 4 da mañá. E xa se podía cocer. Pero entón chegou o teu irmán e... Trouxen o xeo. Pois como isto nun arranque, vais a derreter. A ver... Ángel, dalle! Dalle, dou. Vai ou non vai? A la cara. A ver como me lloras iso. Calquera día matas, to. Veña, vamos coas primeiras fornadas. Xa tiñas que estar amasando. Ai. Ai. Marca, esta masa pasou, se temos que tirar para atrás. Podes quedar a botar unha man. Sí, sí. Non me queda outra, non? Vamos levantar dúas fornadas seguidas, A primeira poño o dobre de fermento para apurala. Canto xeo lle boto? Non lle boto nada, que así tamén leveda antes. É vostede o xefe? Xefe, penso que aquí van requerir a súa presenza. É vostede o xefe? Boas noites. Perdón, boas noites. Si, son o xefe, son, de momento. Verá, os nosos homes saíron de madrugada cos barcos para intentar parar a marea negra. E viñamos preguntarlle se querería colaborar connosco. Vaya, xefe, vaya. Que barca e maseo chegamos ben para levantar o pan. Eu non sei que queren de min, señora. Eu teño que atendelo ao negocio. Non fai falta que veña con nós. E tampouco lle vimos pedir cartos. Esperamos que cada un axude co que ten. E vostede ten pan. As tendas deronnos algo de embutido, así que se vostede nos dá algunhas barras, podíamos facer bocadillos. Xa, pero que nós hoxe tivemos problemas co forno, ainda non cocemos. Pero mira, lá a media mañá pode vir por el. Ou mellor, podo levar ti barca? Sí, claro, rematar o primeiro reparto. A eso das 12:30 vailles ben. Sí, sí, claro. Cando vostedes poidan. Estamos na lonxa, que está pechada. E o que imos facer é que lles vou levar unha xaula de pan todos os días mentre lles faga falta. Ou mentre funcione o acendedor. Barca, bons días. Va que non sabes o que pasou. Non, xa sabes que ni leo os xornais nin escoito as novas na radio. Pois deberías. Non creo, total. Vasmo contar ti, non?
Sí, claro. Tía, resulta que os do concello din que non nos deixan ir limpar, que a merda esa pode ser tóxica e que non teñen forma de conseguir equipos que nos protexan, nin trajes, nin máscaras... Bos días! Bos días! E cando yo dixemos aos outros, colleu Eduardo meteuse en internet. A ver, neniña, déxame ver o pan que traes aí. Estas barras non son de hoxe. Non ves que está branda? Este pan é conxelado. Fai o favor e vai máis cambiar. Traeme unhas barras boas. E logo? E logo que? Que descubriu Eduardo por internet? Iso, pois atopou unha tenda en Barcelona que, ao saber para que eran, agasallounos unha remesa de 1000 trases, tía. E se queremos máis, déixanolos a 1 euro cada un, coa máscara incluída. Que xenerosos. Pero o mellor de todo que só estemos aquí mañá. Bueno, tiñas que ver a cara que lle quedou o concelleiro cando voltamos. Despois acabas de contarme. Pero non tiñas que cambiar as barras? Moito tempo che leva a cambiar unhas barras. Un pouquiño de presa, neniña, que a xente espera polo pan. Ah, estas sí que están ben. Non sei por que sempre me intentas coar unhas malas. Non ves que a mí non me das? Ai, a ver, canto é? Hola. Non preguntes e acaba de contarme. Vale, por onde ia? Estaba desco concelleiro. Iso. Pois esta vez non tivo máis remedio que deixanos limpar e asudicounos unha praia en Couso. Cando cheguen os trases, imos ir. Apúntaste. Mañá, ve a traballo. Non podes vir pola tarde. Ai, pois falo con Raúl e a ver. A ver, muller, amplía o teu mundo, que estás aí sempre. Que xa veremos. Pesada. Ya hemos madrugado contigo, ya hemos estado desde las 6 de la mañana poniéndote la música, las canciones, los recuerdos, las anécdotas y esas historias que tú nos contabas en el trabajo. Claro está, casi casi, si me... Ni más ni menos que en el Denali Park de Alaska. De mexilloeiros, pescadores e mariscadores lanzáronse en barcos e lanchas a limpar ata coas propias mans. A ameaza certa de que o fuel poidese ferir de morte a ría fixo reaccionar os seus habitantes como a un só home. Soa, como sempre, organizándose pola súa conta, a xente do mar aplicouse na tarefa titánica, case imposible, de frear polos seus propios medios o avance da marea negra. Foi moi emocionante. A maioría eran fillos de mariñeiros que estaban ali a traballar. De verdade pensas que a idea da pancarta saiu deses nenos? Eso foi cousa dos profesores, Barca. Que tiñas que estar ali, foi espontáneo. Eu sentín algo raro, non sei, sentín a necesidade de axudar. Si, si, si. Mira, Barca, xa lles estás levando pan, non? E ademais, eu non digo que eses rapaces non tiveran esa idea. Pero duvido moito que foran quen de organizar a manifestación.
Ángel, dille algo, por favor. Eu estou de acordo con Raúl. Os mestres arraiaron todo. Espero que os nenos aprenderan a lección. Que lección? Veña, Raúl. Espero que ellos lembren as caras orgullosos dos seus pais e se poñan diante de calquera fillo de puta que queira fodelos. Xa saiu o revolucionario. Non lle fagas caso, Ángel, que iso que dixeches foi moi bonito. ¡Mua! Pois a mí non me chega con levarlles o pan. E vea veu esta mañá a pedirme que fora axudar a limpar unha praia. Estou pensando en ir. O que pasa é que non sei se terei moito tempo para estar contigo. Non, por iso non te preocupes. Pechan os caladoiros e subimos cara ao norte. E cando pensabas dicirmo? Estou non facendo agora, non? Bueno, perdoa, non sabía como dicircho. Vale. E atacando? A fin de semana viremos en autobús. O barco vai quedar alá. Pois entón non creo que teña problema en ir con Bealín para a praia, non? As botas foi o único que puso o concello. Ves? Ao final colaboraron algo. Sí, porque non lle quedou máis remedio, senón viñamos descalzos. Así non podes ir. É a min? Sí. Tes que agarrar as luvas e máis as botas. Agarrar como? Con cinta aislante. Sí. Aprieta. Non, está ben. Es importante que esté bien asegurado. Si se te pierde un guante, tienes que venir a coger otro. Y no se te ocurra tocar el chapapote. ¿O qué? El chapapote. El petróleo. ¿No le llamáis así? Non, aquí siempre le llamamos piche. ¿Pichi? Non, piche, con E. P-I-C-H-E. Bueno, pues llámale como quieras, pero no se te ocurra tocarlo. Y ponte la mascarilla, que lo mismo vale para la cara. Sería una pena que se estropeara. Chao. Hasta luego. Vamos. Gustavo, ese voluntario, ¿eh? No creo que sea para tanto. Pareceme muy bien, Barca. Ti vas a casar con mi hermano. Así que la próxima vez, deixa que me ate a mis manos. Y luego sogas algo a que ya sea todo igual. Las minis de Chips Ahoy. Tus Chips Ahoy para llevar y llevar y llevar. Son minis, son para llevar. Síguenos en Facebook. Revolución Vichy en farmacia. Nuevo Liftactive Serum 10. Tan concentrado que desde la primera gota tu piel se alisa. Tan potente que en un mes reduce las arrugas hasta un 27%. Nuevo Liftactive Serum 10 de Vichy. Premio Internacional de Belleza de la revista Marie Claire. Secret, la nueva fragancia femenina. Antonio Banderas. Marqués de Carrión, premiada como a mellor bodega de España, ofrécelles Antaño, líder da Rioxa pola súa gran calidade. Me encanta pintar. Lo que pasa que bueno, lo hago pues después de trabajar. Lo que hagas ahora lo disfrutarás mañana. Mi hijo recoge todas las monedas que hay en casa y las mete en una botella. Un consejo, más vale ser hormiga que cigarra. Saber más, vivir mejor. Invierte en tu futuro de la forma más rentable y segura con Allianz Pensiones. Consulta con tu agente. Allianz, contigo de la A a la Z.
Buenos días, Galeo. Buenos días, rapaces. ¿Qué tal sabes? Bienvenidos a Jamaica. A mí ya no hay, díxeme, no te enamores de un autóctono que hay aquí esto. ¡Bienvenido a Jamaica! Concursa con Galegos no Mundo e gaña unha viaxe para dúas persoas ao Caribe. Test, jurados, expertos. Cada uno recomienda una marca distinta de lavavajillas. ¿A quién debes creer? Juzga tú misma. Solo tú sabes cuál es el mejor detergente para ti. Más de un millón de hogares ya han cambiado a Finish Quantum, el jurado más grande de España. Todos confían en Finish y sus resultados brillantes. Más de un millón ya han cambiado a Finish Quantum. Pruébalo y juzga tú misma. Y ahora cuenta tu experiencia en el Facebook de Finish y consigue fantásticos premios. Yo siempre impecable. Nuevo Facefinity, tu maquillaje 3 en 1. Max Factor, el maquillaje de los maquilladores. Sunday, when I'm awfully low, when the world is cold. Massimo Dutti in Black, la nueva fragancia. ¿Qué tal la escuela, Ben? Sí. ¿Dónde estás? ¿Recollendo os nenos? Seguro que no. Si hay machino eu con quien andas, ¿eh? Pois como me deixes, mátote. Pero antes levo os nenos por diante. Se te sentes ameazada, está a maltratarte. Elixe vivir. 016, ¿en que podemos axudarlle? Ministerio de Sanidade, Servizos Sociais e Igualdade, Goberno de España, Fondo Social Europeo, Xunta de Galicia. É que vou limpar a praia. E logo, foste limpar? Sí, papá. Asignáronos unha praia en Couso. E non sei que dicirche ben e non sei se quedou limpia ou non, porque ninguén che di nada, verdade, Bea? Non sabes se vas ben ou se vas mal. As pedras van quedando limpas, pero non sabes que é mellor. Si quitar primeiro o máis gordo de todas ou limpar cada unha como ten que ser. Mellor será limparlas a fondo, non? E ti que carallo saberás disso? Pois ali din que é mellor limpar o gordo, que senón ven a maré e volve a repartilo todo. Que das a hacer? Non, vou marchar. Non vos que fixestes? Pois eu limpei a fondo. Por lo menos quedoume a satisfacción de ver unha pedra ben limpa. Pois vaya satisfacción. O que tiñades que facer era deixar que se encargaran os que saben iso. Ai, si? É para ti quen sabe disto, papá? Os expertos. Pola tele xa din que mellor que se deixe a profesionais. Que os voluntarios terán iso moita vontade, pero que non fan nada. Pois esos profesionais que dís, señor Castro, o que fan é chupar os cartos do goberno. Nos facemos lo de balde. Sí, xa o dicíades. Vos non tendes nin idea do que facedes. Manipulamos, como sempre. A mí ninguén me manipula. Que parecedes parvos, isto é todo política. Eu non son parva tampouco. Bea, tens que marchar, non? Acompaño ta porta. Aguriño, veni. Boas noites, señor Castro. Ata mañá. Ata mañá, Bea. Acércame os medicamentos. As do colesterol ou as outras? Non, esa só para despois da comida. Pasaxe un pouco, non? Eu sempre digo o que penso, e non vou cambiar de vello. Vello é maleducado. Non lle fales así ao teu pai. Ah, claro. Ti podes dicir o que che pete, pero a ti non se che pode dicir nada, non? Así non é, papá. Mira, ben e vai o carallo. Ademais, teño razón. Xa teñen idade para deixarse de lerias. Que todos queren aproveitarse de ti. Os políticos polo teu voto. E os ecoloxistas? Os ecoloxistas eses do carallo. Había que meterlos a todos nun caldeiro e botarlos mar abaixo. Non teñen nin idea. O mar é capaz de limpar toda esa merda e moita máis. Parece mentira que digas ti eso. Ti, eh? Que sempre vivichos do mar. Pero a ver, ó, de onde sacaches para manternos a nós? Esta casa, todo o que temos? Eu non lle debo nada ao mar. Levoume a meu pai, non te confundas. Non me deu nada. Tiven que quitarlle o todo. Bea, ven, mira.
Arantxa, dixeron que no quitaras a máscara. Mira. Que va debaixo do chapapote? Sí. Manda carallo. Que facemos con él? Permitís? Que faz? Voy a echarle al mar. En ese charco sobrevivió de milagro. Lo mejor es devolverle al mar. Ahí fuera no lo va a tener fácil. Pero por lo menos tiene más posibilidades que en el charco. Mejor eso que nada. Chámame Barca. Encantado, Marta. Soy Luis. Eu son Bea. Hola, Bea. Non é Marta, é Barca. Como? Barca, con B, como los barcos. Ah. Bea tamén é con B. Ti non és daqui, non? Encantado, Bea. Non soy de aquí. Vine a ayudar cuando vi que se necesitaba. Pois entón por agradecer que viñeras a limpar as nosas praias. Ti entendes o galego? Un poquinho. Pois iso, por limpar as nosas praias e salvar os nosos peixes, imos encargarnos de que non te aburras cando non esteas a traballar. Así que tes que darnos o teu móvil para quedar e amosámosche o ambiente da noite desta nosa maravillosa vila. Ainda non entendo por que tivo que darche a ti o seu teléfono, que non o vexo claro. Está boísimo, vai ser o pai dos meus fillos. E ti crees que lle gustará o karaoke? Ti espera que me escoite cantar. Xogas algo a que cai rendido os meus pés. Suplicando que cales. Xa veremos. Gustache ese? Está un pouco... Eu creo que non che... Perfecto. Le queda que ni echa medida. Non sei, eu apostaría co que mellor che queda é o do escaparate. Non pode probalo? Sí, faltaría máis. Ahora se lo traigo. Gratiñas. Sí, porque se non... Tes aí o teléfono? Sí, está no peto do pantalón. Axúdesme. Espera. Espera. Con quen quere falar? Sinto moito, pero a súa prometida estáse probando traxe de noiva e trai moi mala sorte falar con ela neste momento. Así que chame a máis tarde. Que tendes que ir e lexilo coro. Ajá. Sí. Ara, chao. Aburiño. Dicídeme que se non é o pan do meu reparto. Este non é o pan do teu reparto. E onde o tedes? Aquí mesmo. Queimastes toda a fornada? No, non queimamos nada, Barca. Foi o puto acendedor dos collóns. Mira, te has ido ás aulas, amañas con elas. Que remedio. Levarélle algos máis urxentes para que non berren. Para cando teredes máis? Que carallos aí, quedou de vilo técnico, pero... Mira, o pan que che falte, pídelle unha de Sinda. Tamén a noio servimos a eles cando quedaron sen luz. Despois xa amañou con ela. Onde vas con eso? Son para unha clienta. Pero que é isto? Non as querías máis torradas? Levo anos tentando que o entenderas e mira que che costou. Por fin, me traes unhas barras torradas de verdade. Ves? Isto é pain. Tan difícil é facelo? Home, difícil non é. O que pasa que leva máis tempo. As cousas ben feitas levan o seu tempo, pero vale a pena. Se te teño que pagar máis, págoche máis. Pero, pein, quero así. Todo? Todo non. Hai clientes que non saben comer. Traesme unhas 10 barras. Levas no coche. A ver, dúas de Milucha. Unha para Manuel, as das Chulitas. Unha para Maruxa. O Xipilar quere 4, eh? Marca. Qué casualidad. Hola, Luis. ¿Qué tal? Por aquí, repartiendo el pan. ¿Solo lo repartes? No, a veces también ayudo a hacerlo. Qué interesante. Siempre me llamó la atención el trabajo de los panaderos. ¿Has dos carruches? Pues no sé qué le ves. Pero bueno, si quieres puedes pasarte un día por la panadería a ver cómo lo hacemos. No creo que a mi hermano le importe. ¿A tu hermano?
Sí, es el dueño. Bueno, era de mi madre y ahora es de los dos. Yo también tengo una parte. Ah, no me importa pasarme la noche. Marca, ¿dos barras de menús otra vez? No. No, Nacho, esta vez no, porque containers dos veces no coches. A ver, pues mira a ti. Mira a ti, a ver, mira. 3. 4, 7. 10. 14. 15, 16. 18. Dos de menos, faltanme dos. ¿No se le olvidan las dos que guardó debajo del mostrador? ¿Debajo del mostrador? Las de las carruchas, creo que dijo. Ah, eso no me digas más. Claro, las dos carruchas, sí. Están aquí, van. Pues no me dará cuenta. No sé dónde tenía cabeza, Barca. Menos mal que se dio cuenta tu amigo, ¿eh? Pues nada, ya están las 20. Si no llega a ser por ti, no sé cómo agradecértelo. ¿Podrías llevarme a la playa a limpiar? Vale, si no te importa hacer un par de paradas. No, no me importa. Y no hace falta que me hables en castellano. Entiendo el gallego, me gusta mucho oírlo. Es que cuando me hablan... Perdón, cuando me falan en castelán, gústame traballo falar galego. Lo que te salga. Oye, ¿Barca es un nombre gallego? Sí, é de Muxía, da Virxe da Barca. Oíche falar dela? Sí, la Costa da Morte, ¿no? Pois viene de aí. Entonces, naciste en Muxía? No. Tu padre es de allí? No. Tu madre? Tampouco. Entonces... Te importa esperar aquí un momento? No. ¿Qué pasa? ¿No lo quiso? Opan. ¿Cree que yo cambie? ¿Y no vas a cambiárselo? No fai falta. Estas sí que están ben. Non sei por que sempre me intentas coar unhas malas. Non ves que a mí non me das. A ver, canto é? Por un lado... La situación es divertida, pero tiene un punto de puteo que no deberías consentir. Como te dices, es divertido. Además, yo creo que es como un show, que andamos a ver quién atura más. Yo, por la miña parte, no me estoy dispuesta a perder. Pero si solo lleva ¿cuántas? ¿8 barras? 10. De 10 en 10, fas un cento. No están las cosas como para ir despediendo clientela. Tú sabrás. Pero creo que no deberías rebajarte así. Claro, que seguro que ti no te trabajo no aturas con los caprichos de tu jefe. Del catedrático. ¿Cuántos años tienes? ¿Ainda estás estudiando? Perdón, perdón, no quería ser indiscreta. No lo eres. Tengo 32 años. Y no estoy estudiando. Que trabajo en un departamento de la universidad, en Santander. ¿Por eso sabes tanto de peixes? No, por eso no. ¿Me documento? Mira. El que vimos el otro día es este. ¿Lo reconoces? Este también. Ah, ese es un sargo picudo de la familia de los Hespéridos. ¿Te gusta? Sí, está muy bien el libro. ¿Te lo regalo? No puedo aceptarlo. Por favor. Vale, ¿se me dedicas? ¿Sí te lo qué? Me lo dedicas. Ah. No sé qué poner. No te conozco lo suficiente. Pues botalle imaginación, porque sin dedicar no quiero. Vale. Ah, por cierto, Bea me llamó para ir al karaoke esta noche. ¿Vendrás? Así nos podemos conocer un poco mejor. Supongo que iré con Raúl. ¿Quién es Raúl? Mi novio. ¿Cómo de novio? Pues eu diría que bastante, porque casamos nun mes. Thank you.
otra vez. El disparo suena en mi corazón. Hola, ¿qué tal? Ven. ¿Vas a ir mañana a la manifestación, a Santiago? No creo, tengo que trabajar. ¿El domingo? Sí, tenemos menos reparto, pero cocemos todos los días. Además, tengo que ir con Raúl a escoitar un coro. Barca, ¿no vas a presentarnos? Perdón, Marta Luis, Luis Marta. Hola. Veo limpar las playas. Genial, un voluntario. Marta con M. Sí, claro, con M. Tócate, Luis. Prometéchelo, ¿eh? Bueno, vale. Encantado, Marta. Suerte. Está buenísimo, ¿no? Es riquiño. ¿Riquiño? Está como un tren. ¿En qué playa dices que está limpio? Raúl, está desfacendo parvo. Todos creíamos que as subvencións do goberno ian chegar tarde, como moito, ian nos dar o que declarábamos a facenda. Pero non, é moito máis. O choio é quedar en terra. Pero non somos pescadores. Os que seguides pescando, poñen vos a caer dun burro. Antón ten razón. Se seguides coa pesca, o único que ides facer é esquilmar o mar. E xa morreu peixe de abondo coa marea esta. A ver, eu creo que o que tiñades que facer é ir limpar. Sí, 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 todo iso está moi ben. Pero non é todo tan sinxelo, eh? O noso traballo é pescar. E se podemos facelo, non o facemos, porque nos dan cartos, imos mal. Que imos facer cando se acaben as subvencións, eh? Porque que eu saiba, as pesqueiras, os camioneiros e moita outra xente que depende de nós non lle dá subvencións. E non é por xenerosidade, eh? É que se cando volvamos pescar non están eles, a ver que en cara lle vende o noso peixe. Yo non sei de aquí, pero durante años he veraneado na zona de Ferrol. Allí escuché por primeira vez esta canción, que despois sempre me ha recordado a Galicia. Y que quiero dedicar a todas las personas que he conocido en estos días. Vivo al lado del mar, en un pueblo donde perder es lo normal. Los que pudieron escapar, juraron no volver jamás. Hoy empezó a llover y todo va a seguir igual, igual de mal, igual de bien. ¿Y para qué? Tengo prisa y no nací para perder mi tren. Costa oeste brillará, toda la vida cara al mar, y aquí me encontrarás, aquí tengo mi hogar. Sé que aquí nací y aquí quiero quedarme, aquí está mi hogar, donde se acaba el mar. Todos juntos. Sé que aquí nací y aquí quiero quedarme, aquí está mi hogar, donde se acaba el mar. Sé que aquí nací y aquí quiero quedarme, aquí está el lugar donde se acaba el mar. Canta xente, nunca tal vira. Moito conto, o único que queren é que dimita o goberno. Oye, tens que recoñecer que... Non teño que recoñecer nada. A ver esas barras, neniña. Que queres que faga o goberno, Carmen? Teñen eles a culpa de que o mal tempo afundira o barco? Neniña, estas barras non están como a mí me gustan. Fai o favor e vai máis camiñando. Xa lles están a dar cartos, non que máis queren? Mira, Carmiña, vou xo explicar. Isto é todo político. Ti biches algo de chapapote na ría, non, verdade? Pero na tele vense praias... A tele ensina xo que lle interesa. Que pasa que a xente non sabe o que quere. Iso é o que pasa. Non ves? Aí te lo que de verdade lles importa. O resto é conto.
Xa estás de volta, un poquinho de presa, neniña, que esta señora espera polo pan. Pois terás que recoñecer que ses rapaces que veñen limpar non teñen interese ningún. Os voluntarios, dis? Eses son unha panda de lerchans que non saben o que queren. Ti pensas que se tivesen traballo terían tempo de vir limpar? Eses veñen ver se lles dan de comer. Son as mesmas. Que? As barras, que son as mesmas. Non lles cambiei. Non lles cambio nunca. Todos os días saio, fago yo favor e volvo a entrar coas mesmas. Pero nunca máis. E con este tema rematamos. Vostedes dirán en que momento da liturxia queren que cantemos cada tema, pero este pídenolo moito para a Eucaristía. Xa lles dixen que hoxe non está connosco a nosa mellor voz. Foi a manifestación esa do Chapapote. Pero eu creo que se poden facer unha idea, non? Non, non, non. Se cantar canta moi ben. É que nos pensáramos noutra cousa, nalgo máis... Eu non son ninguén para meterme, pero asegurolles que os temas de cine funcionan moi ben. Outro día pediron o tema da Guerra das Galaxias para a entrada dos noivos. Non vayan pensar, quedoulles bastante aparente. Sí, sí, non o dubido. O que pasa que nos pensábamos nalgo máis clásico. Ah, ustedes mandan. Se queren que cantemos outros temas, falta moito para a boda. Pouco menos dun mes. Pois vostedes nos dirán que temas queren que lles cantemos. Imos un pouco pillados, pero penso que ainda temos tempo para preparalos. Pois, a min sempre me gustou o Ave María. Un clásico, sí, señor. Non habría ningún problema. Oxe, non llo cantamos porque xa lles dixen que nos falta a nosa mellor voz. Pero no noso repertorio temos unha salve mariñeira que lles quedaría moi ben. Porque vostede é patrón, non? Sí, son... O que pasa que o Ave María que a min me gusta é o de Gounod. Coñéceo? Podería tararealo. A Guerra das Galaxias, é que non o podo creer. A min gustaríame que tocaran aquela de Indiana Jones, comeza a aventura. Chun chun chun. Vouche dar a ti aventura. No, en serio, aínda lles faltaba a súa mellor voz. Pero a min o tema de Indiana Jones ten o seu aquel, eh? Estás de carallada. Chun chun chun. Mira que marcho, eh? Dou a volta e marcho. Chun chun chun. Raúl, falo en serio, que non caso. Oi, mira como tremo. Pois deberías, porque estás diante da nova barca. Ai, a nova barca, sí. Xa notei cambio, sí, outro día, no cara o que discutir. E iso que aínda non sabes o mellor. Acordaste da Noruega? A do cambio de barras que non é cambio. Pois acabouse. Mandei na merda. Non me volve tomar o pelo nunca máis. Pareceme ben. Entón, que? O de Indiana Jones deixámolo. Oíchesme. Sí, sí, que estásme contando a tipa esta da Noruega, que, vamos, que me parece ben, sí. Pareceche ben. Iso é todo. O único que me vas dicir é que che parece ben. Sí, no? Non sei. Que máis queres que che diga? Que me parece maravilloso, estupendo, increíble, non sei, parque. Non me parece tan importante. Deixaxe de levar yo pan e punto, xa está, non? Vale, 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 Raúl, deixa. Se non te das conta o importante que para min é mellor que cales. Cambiar o pago, Dios, que votó.
Este tampouco me acaba de convencer. Vémolo outro. Pero debería probar algo más, así es imposible que encuentre lo que busca. Xa, pero é que xa lle dixen o que quería. E deixeille claro que non ia probar máis de dous, que senón volvo metola. Ademais, este escote non... Xa levamos tres tendas, catro coa súa. Teño que recoñecer que é o que mellor che queda. Este está ben. Ya le dije que aquí encontraría lo que estaba buscando. Bueno, hay que hacerle unos arreglitos por aquí, pero nada, eso la semana antes de la boda y ese día todo perfecto. Estás linda. Me podes creer que eses cabróns, o alcalde e o señor concelleiro viñeron e dixeron a Paulino que fora con ele xantar. Hola, boas. Hola. Hola, boa tarde. Que, atopaste o traxe? Volveu unos tolas, pero ao final atopou uno. E que, como é? Pois, non sei que dicirche. Xa veredes. Xa veremoslo. E que, papá, que foi o que lle dixo Paulino ao alcalde? O que? Paulino, estaba traballando, chegou o alcalde. Te acordas xa? Eu logo non ia lembrar. O alcalde dixolle que fora con eles e que deixara ali a eses, que xa lle traerían uns bocadillos. E Paulino, que? O Paulino con dous collóns mandounos ao carallo. E díxolles que ele estaba ali traballando con eses e que ia comer bocadillos coma eles. E logo que pasou? Teu pai tivo unha iluminación. Pero de que estades a falar? No porto estaban construindo unha balsa desas para contelo chapapote. Pero pasaba como outro día na praia, non, papá? Así é. Ali non había ninguén que dixera o que había que facer e ao final puxome eu a dirixilos. E iso non había que deixar os expertos? O outro día tiñade razón e pido vos desculpas, vale? Pero iso aínda non é a parte máis divertida, eh? Contalles, papá, contallelo dos traxes. Ali, onde estábamos a facer as balsas, está a tenda de efectos abaixo do ex-alcalde. Estaban a regalar traxes d'agua a todos os que quiseran axudar. Boa, chegou Fariña, o vello, non sabes? Contalo ti ou conto eu? Conto ti, vale. Pois iso. O vello pedía un traxe e logo de escondelo detrás duns bidóns ia por outro. O cabrón xa levaba catro. Eu estaba a punto de chamarlle a atención cando chegan uns rapaces e pregúntame polo sitio onde regalaban os traxes. E mandeinos detrás dos bidóns. Ben feito, señor Castro. O caso é que ali non había ninguén do concello, nin garda civil, nin militares. Que che dixéramos, papá? As autoridades non se queren meter nesto. Sabedes o que máis me chamou a atención? Uns rapaces, uns furtivos que estaban ali cos seus neoprenos, os únicos que teñen. Ali metidos entre o chapapote destrozándoos. Para que logo digan que non lles interesa o mar. Para min ese xa poden coller todo o que lles pete, non como outros que non fan nada. Bueno, maiores de 40 ali non había ninguén. Estabas ti, papá. Non falo de xubilados. Como min había máis. Pero non, xa non pintamos nada. É como cando paramos diante dunha obra. Non é o mesmo, señor Castro, non lle quite mérito. Sabedes, poida que sexa porque dende cativos o goberno sempre estaba enriba de nós protexándonos. E vixiándovos. Sí, vixiar vixiaban, pero tamén estaban para nos protexer. Se non facías mal algún, non tiñas medo, non como agora. Pero hoxe sentínme extraño. Sentínme abandonado. Fotos novas, que novidade. Que non sei, Raúl. Déxate de fotos e axúdame a facer a cama. Sí, un momentiño. Sabes, hoxe sentime orgullosa do meu pai. Sí, o malo que mañán chega o alcalde, dalle catro palmadiñas e xa o volve votar. Pois como a todos, ou ti es diferente. A que te refires? A nada. Deixa de protestar e axúdame a facer a cama. Non, a que te refires con que si me creo diferente? Que cando cambiaxeste o teu voto? Eu sei o que fago. A mí non me enganan con boas palabras. Claro, os que enganan son os pobres vellos que non saben a quen votar. De verdade crees que son tan parvos que non saben a quen lles votan? Se soubera non votarían os que os putean. E quen os defende? Os que lles votas ti? Como? Se non teñen en conta a súa opinión.
Se pensan que son uns burros e o único que esperan é que morran todos porque están seguros de que a seguinte xeración os van botar. E non penso facer só a túa cama. Non a puxen porque non me gusta. Luís? A foto. E Luís tampouco. E por que o rondas? Pois porque sigo o teu consello de facerlle a vida agradable aos voluntarios que veñen limpar as nosas costas. Unha manta ou dúas? Unha abonda. E de facerlle a vida agradable pensaba encargarme eu. Non esquezas que nuns días vas casar co meu irmán. Pois por iso teño que aproveitar o tempo. Non podes aproveitar o tempo con outro? Podo, pero non quero. Se vas casar co meu irmán, poderías deixar de interpoñerte entre Luís e Moiseu. Marca, tía, ese rapaz gústame de verdade, é o home da miña vida. Sí, o pai dos teus fillos, sei, non. Vasme axudar ou non? Falo en serio. De verdade falas en serio? Vea, isto é absurdo. Eu non me estou a interpoñer entre ninguén. Ademais, de que o coñeces? Non falaches con el máis de 5 minutos, por favor. Claro, porque ti non o deixas o nunca. É el que ven onde a min. E ti non o podes despachar? Porque podes botalo e deixar que fale comigo, pero non, ti tens que dar lería. Tamén se meteu no teu coche outro día? Atopei nunha tenda de Nacho e botoume unha man. E onde che botou a man? Aí pasacheste. Sinto moito que non che faga caso. O que sentes é que lle gustas. E iso excítate. Ou non? Que pasou? Non quedaba Bea a dormir? Quedaba, pero enfadouse. Por qué? Porque non quixo facer a cama. Bueno, veña, vamos que temos que ir ao forno. A estas horas? Acabo de chamar Ángela, volveu a fallar o acendedor e ten o pan se levantar, vamos. Carallo, me tiñen os chaves, ó. É que non entendo. Non hai nin 15 días que vea o técnico. Asegurou-me que tiñemos chisqueiro para moito tempo. E cobrou-me de carallo por dicir mesmo, home. Ti que tes, ó? Nada, penso en Bea e no cabreo que pillou. Por non facer a cama? Que va, foi unha tontería. Pensaba que bromeaba e ia en serio. As chaves. Toma. Tu cabeza. É cando te decataches que non era broma? Non sería capaz. Bea, de que? Bea non, Ángel. Veña, vamos. Picou, xefe, picou, eh? Sinto xa barquiña por facer de vir ata aquí. Pero non o tomará mal, verdade, xefe? Oh, hombre, non, que va. Non o tomará mal, por favor, Ángel. O que tampouco vou facer é pagarlle ao técnico que vendes da Coruña. Iso vou-te descontar do teu soldo, eh? É broma, non xa ve. Barquiña. É broma, verdade? Así non, Barca, que as carallas. Xudome aquí a entablar, anda. E ti vai pesando a seguinte masa. É mentira, verdade, xefe? Cando lle pensas dicir que non ven ningún técnico? Xa veremos que sufra un pouco. Buenas noches, ¿se puede? Non, é que... Oxe... Claro, claro, se pode, home. Estábamos esperando por vostede. O acendedor volveu a fallar. Ah, non, eu venía porque... Barca me dijo que podía venir unha noche a ver como hacían el pan. Sí, o que pasa é que hoxe non é un bo día porque temos problemas co acendedor. Non lle faga caso. O acendedor xa está amañado. Eu son Beni, o irmán de Barca. Luís, encantado. Entón... Era broma, non, xefe? Que te doi, anda. Este Ángel, está no mundo porque ten que haber de todo. Herdámolo ca panadería e non nos damos desfeito dele. Que tal? Es
Que conocí a Barca limpiando en una playa el otro día y me dijo, bueno, me invitó a ver cómo trabajaban. Pero no parece buen día, mejor me marcho. ¿Cómo, hombre? Si te dicen, está siempre así. No quiero molestar. No, todo al contrario. Ainda nos vas bien. Puta, yo una mano a Ángel Cuxeo, veña. ¿Para qué le echáis hielo? Para que nos le vede muy pronto. Amasadora quenta moito a masa. Cuxeo, pan, sai mellor. Qué curioso. Entón, que? Lévote para o centro. Marca, perdona, yo no quería quedarme. Pero tu hermano insistió. Xa, xa o sé. É moi difícil levar da contraria. ¡Beni! ¡Marchamos! ¿No estás moi habladora? Desfruto do momento. Vou pola mañá co pan antes de chegar á primeira tenda. Penso que nada vai sair mal e que pode que sexa un día especial. Para mí lo está sendo. E xa estamos na primeira tenda. Leva poucas barras, así que non tardo. ¿Esas flores? ¿Puedo pasar? Claro. Son por la discusión de otro día. No quería quitarte mérito. Pues no hacía falta. Paro. ¿Qué se pasó con Bea? ¿Qué te contó? Nada. A mi hermana no me conta nada. Esperaba que ti, que va a ser la miña mujer, me contaras. Yo no sé si se debo. Son cosas entre nos las dos. Vasme decir qué te pasa. No sé a qué te refieres. Estos días andas algo rara. Pues estaré algo cansada. Barca, no sé qué te es. Pero si tiene que ver con la boda. No tiene que ver con eso. Seguro. Se te dicen que no. No es lo que parece. No. Os peces a lo menos, no. Estas fotos non teñen as cores de cando veñen as redes aínda vivos. Se meñan sacadas despois, no mercado. Este, por exemplo, o peixe espada, que aquí ven cun ton marrón apagado. No mar, cando metes a bordo aínda vivo, ten os costados dourados como un atardecer. E ten esa mesma cor metalizada no lombo, pero non é azul azul, é algo máis, ten a cor do mar da Praia das Furnas.
Raúl, eu non sabía. A ver, a dedicatoria non é o que parece. Xa. O mellor serve para entender. Vai ser verdade da nova barca. Non sei, estás como máis decidida. E non é grazas a min. O mellor é grazas a eses momentos, non? Non. Eses momentos... Creo que estás mellor cando non estou. Se é pola miña culpa que non esquende ser así, pois... tal vez o mellor sexa que deixemos. Non. Eu marcho esta noite. Penso. E dime algo cando volvo. É isto? Non estaba o de sempre, o rapaz pediñe unha barra de xeo. Pero non vixe que xa poñía enteira. Pois non, non o vin, senón xa lle dicía o algo. Pero que non ten cabeza, ten que ter pés, así que volvo. Non, non, non. De pés nada, que non hai tempo para que volvas alá. Se non tiveches cabeza, vas ter braciños. Veña. Preciso axuda. Non viña por iso. Ainda que, como apure un pouco esta fornada, vou ter que dicir a Ángel que che veña botar unha man. Entón que viñeches verme suar? Chamou a Noruega. Quere que lle volvas a valo pan. Estás de carallada, non? Non, non, acaba de chamar. E que lle dixeches? Ah, que lle dicir? Que non era cousa miña. Eu non fun aquí a despedir. Pero das má razón, non? Eu dou xa razón, xa o que queres, pero... A ver, Barca, está como cando che falla un amigo. Ti que farías se che falla un amigo? E que ten que ver iso con Orba? Non, a ver, ti que farías? Pois non sei, Benny, non sei. Se me fallara un amigo, supoño que deixaría de ser a miña amiga. Ah, claro, moi bonito. Entón, que mérito ten ser amigo dos que non che fallan? Ti non lles fallas tamén ao non perdoalos? Primeiro escoita, despois decides. A Noruega non é a miña amiga. A ver, neniña, déxame ver o pan. Poderíasme cambiar estas barras? Disculpe un momentiño, voy por unos alfileres. Que falar contigo. Deixa. Pois, escoita, que xa falo eu. Chamou a Noruega. A ver, non falou comigo, falou con Benny. Quería que lle volvéramos levar o pan.
Eu ao principio non sabía que facer, pero sabes, ela non fixera nada. Quero dicir nada diferente do de sempre. Así que dinlle moitas voltas, pero ao final decidí levarlle o pan a ver que pasaba. E pasou o que se esperaba. Pedime que lle cambiara as barras. E ti cambiachaslas? Non, volvínlle levar as mesmas, como a sempre. Rendecheste? Non. Si, sí, sí que te rendeches. E sabes por qué? Porque queres que todo volva a ser como antes, como a sempre. Pero non pode ser. Ti ves esa praia, vela? Pode que a deixemos como estaba antes, limpa de chapapote, pero seguirá aí. Soterrado baixo a area, escondido entre as pedras, seguirá aí. A praia, o mar, nada volverá a ser como antes. En que non volverá a ser como antes? De verdade crees que isto é tan importante? Quero dicir máis importante ca unha guerra ou ca un terremoto. Se mañá comenzara unha guerra, canto tempo crees que se seguiría falando do chapapote? A ver, isto é unha putada, seino. Para uns máis que para outros, pero o goberno está disposto a soltar a pasta que sexa para que a xente non teña problemas. E ecolóxicamente, sí, é moi espectacular, pero non sei se máis cos incendios de todos os anos. Bea, todo isto vai ser unha anécdota dentro duns anos. E máis algúns anos poñer a parir. Entón temos que rendernos todo. Ti xa verás, eu non me rendín. Eu loito polo que quero. E o perdelo dime conta de que o quero moito. E Luís? Que pasa con Luís? Eso te preguntaré o que pasa con Luís. Nunca me interesou. Tiña razón en que me fixo ilusión cando ibera detrás de mí. E aínda tiñas máis razón cando dixeches que a miña vida xera ao redor de Raúl. E outro día discutimos. Non sei se... E non sabes que. Xogo que queiras a que fas del un pandeiro. Barca, onde estás? A dereita. Dalle a luz. Aí. É isto? Os pasos dun valse. Non che sai moi ben e tes que ensaiar. Non fixeches para... E agora que? Isto como vai? Un paso longo, dous curtos. Un longo e dous curtos. Sei os debuxos. Comeza ti. Non. No valse sempre leva o home. As mulleres deixanse levar. Inda que eu me sexe un pouco burro, non saiba o que fai. Cando se baila un valse, as mulleres sempre se deixan levar. Supoño que por iso é o primeiro baile de casados. E despois xa veñen os outros. E neses? Pois neses, ás veces mandan os homes, outras as mulleres. Hai nos que se bailan en grupo e outros separados. Supoño que é divertido probalos todos. Non sei se me acaban de gustar os separados. A mí sempre me gustou máis o agarrado. Bailar separados non significa bailar con outra parella. Cando atopas unha parella coa que te entendes, o resto dos bailaríns, aínda que sexan os mellores do mundo, non escapa de bailar do mesmo xeito nunca máis. Que imos facer? Ese caso con él ia ser primeira páxina en todo o mundo. A noiva do chapapote. Iso porque non che sacaron fotos na praia co capazo, que senón... E se lle pides cartos a teu pai? Non podo facer iso. Xa corre con todos os gastos do convite. Pois pido yo entón eu os meus. Como vou permitir que os meus sogros paguen o meu traxe de noiva? Pois vas ter que mirar no teu armario a ver se tes algún doutra boda. Non,
Non penso repetir traxe. Antes muerta que sencilla. Podoche prestar o meu. Temos case o mesmo talle. Case. Podo entrar? Perdoa, vinte que chegabas con iso e... A túa nai... Seguro que non lle importaría que o levases. Penso que é do teu talle. Proba. Nos agardamos fora. Bea. Bea. Onde o tiña? No armario guardado con outras cousas da súa nai. E como non lle deu antes? Non sei, vimos tan ilusionadas con mercar un novo que non pensei que lle fixera ilusión. Non sabe a alegría que lle deu hoxe a súa filla. Papá, vea, podedes entrar, xa estou lista. Tes o mesmo talle ca ela. Grazas, papá. Agarda. Marchas. Mañana temprano. No me gustan las despedidas, solo escaparme así. Es que no venía a despedirme. Quería pedirte perdón por si te confundí. Tú no tienes la culpa. Desde el principio me dejaste bien claro que ibas a casarte. Pues gracias. Por lo libro y a dedicatoria. Ahora acordaréme de ti todas las mañanas en ese momento especial. Eso es una pequeña victoria. No te confundas, ¿eh? Eso sí, siempre que precises, aquí te das un amigo. Bueno. Por lo menos salgo ganando una amiga. ¿Cómo que por lo menos? Eso es lo mejor de todo, ¿no? Que estás ganando una boa amiga. ¿Estamos? Cuídate. Este es mi teléfono, chama. Alabai o pai dos meus fillos. Seguro que atopas outro. Non tes ningún defecto cantoso. Cando casas isto remate. Mira como vai esta música feliz. Pero vai nada que música feliz. Mira como vai esta música feliz. E onte chovía. Menos mal que lle levei os ovos a Santa Clara. Mamá, non che dixen que non quería levarlos. Non deberíamos esperar a noiva dentro. Non sei, agarda, mamá. ¿Qué haces aquí? Venga para la iglesia, tienes que esperarla en el altar. Genial el día, ¿no? No hace falta que me des las gracias. Le llevé los huevos a Santa Clara. Por vosotros, por si acaso. ¡Marta! ¡Marta! Ayúdame aquí. A ver, que te ayudo. Estás preciosa, Marta. Coy aquí.
Oh, no.